Bueno, primeiro de todo, Pablo, parabéns, unha valoración deste partido. Bueno, moitas grazas, pois nada, que queres que che diga? Pois increíble, creo que fixemos un partidazo a nivel colectivo e moi contento por axudar cos goles. Como viches o equipo? Cales crees que foron as claves desta victoria? Bueno, fixemos un partido creo que moi completo a nivel colectivo, creo que estivemos moi ben no press, creo que bueno, sabíamos onde estaban os espazos e supemos aproveitalo. E a nivel individual, que pasa pola túa cabeza antes deses goles? Bueno, pois é un soño poder marcar en Europa, indo por riba dous, e axudar o equipo desta maneira, pois super orgulloso e contento. Foi un campo complicado, pero moitísimo celtismo vimos nas gradas aí animando ao equipo. Como vivichedes dende o céspede? Pois sempre é un placer mirar para a grada que estén aí pois apoiándonos, xa non só, bueno, no estadio tamén pola mañá cando fun dar un paseo tamén encontrei a varias persoas. Pois nada, pois é un orgullo e que sigan porque é o noso motor, o noso combustible. E agora a pensar no seguinte partido, non? No se Barça. Sí, ahora a traballar pois no domingo para tratar de conseguir os tres puntos. Bueno, Iván, parabéns por esta victoria, valoración do partido. Moitas grazas. Bueno, fixemos un partido moi serio desde o principio, viñemos aquí coas ideas moi claras, bueno, empezar gañando e adiantarse tan cedo no marcador, pois saliu todo máis doado e bueno, verdad, pois resaltar o traballo do equipo. Debut en competición europea esta tempada, como te viches no campo? Ben, moi ben. Todo o equipo axudou para que dar esa portería a cero, obviamente mérito de todos, e bueno, pois collendo confianza a medida que pasaban os partidos, e bueno, moi contento por esos tres puntos e a seguir. Portería cero e tres goles, goleada aquí neste campo que foi un pouco complicado. Cales crees que foron as claves, non, para conseguir esos tres puntos? Bueno, as claves, pois, desde Claudio, o seu corpo técnico, pois, plantexar da maneira que plantexan os partidos, despois do equipo de ter as ideas tan claras como as ten o adestrador, e bueno, pois, con esas gañas de seguir gañando e de darlle alegría a esa afición. E ademais un campo frío tamén polo tempo, pero non se notou moito por o calor que daba a afección. Como viviches dende o campo esos berros dos nosos afeccionados? Pois a verdade que é unha pasada xogar fora da casa e que veña tanta xente a animar, os escoitamos moitísimo e a verdade que personalmente a min e o resto do equipo danos moito. E por último xa pensando no domingo. Sí, agora temos un viaxe de volta, descansar o mellor posible, bueno, e mañán adestrar xa pensando no partido seguinte.